Estamos no medio do deserto e non sei se o podedes ver. Vou intentar facer zoom, o que pasa que este teléfono cando facemos zoom xa é moito peor, pero xa vedes o que temos diante. Hai un montón de dromedarios en medio do deserto. Aquí vemos, estamos na medio de nada. E xa que estamos facendo unhas fotos a un animal que é espectacular, moi pequeno, que temos aquí, a ver se somos capaces de velo. A ver se somos capaces de velo ben. Aquí está. Estou facendo sombras, ao sei, pero aínda así o podes ver ben. Isto é un gecko elegante. Se chama así, un animal espectacular. Ten un ollo fermosísimo. E o topamos por aquí cerca vivindo. Lle fixemos unhas fotiños e agora vamos seguir. Mirade que espectáculo, é moi pequeno, Mirade meu dedo. Vou no poñer aquí ao lado. O animal é super pequeno, pero unha belleza absoluta. Seguimos buscando.